Benvidos e benvidas á segunda edición do concurso de baile tradicional de Ruada. Un proxecto que nace da ilusión, do esforzo e do compromiso da Coral de Ruada por promover e poñer en valor o noso patrimonio cultural. Este concurso é unha homenaxe á nosa tradición e ás persoas que día a día manteñen viva a nosa danza popular. O xurado deste concurso estará composto por don Alejandro Martínez Míguez, don Luís Prego Fernández e don Javier San Martín López. Actuando como secretaria do xurado, dona María Elena González Iglesias, encargada de redactar as actas cos resultados dos grupos premiados. E a presidencia do xurado recae en dona Fátima María Malingre Grande, presidenta da Coral de Ruada. O concurso desenvolverase en todo momento conforme as bases reguladoras que están a disposición de todas as persoas na nosa página web. En canto á estrutura do certame, este conta con 4 categorías distintas, establecidos segundo a media de idade dos integrantes de cada grupo, co requisito de que ningún deles poderá superar o límite da súa categoría en 2 anos. A orde de participación das categorías son as seguintes: a categoría A, que é ata os 10 anos, a categoría B, de 10 a 13, a categoría C, de 13 a 17 e a categoría D, de 17 en adiante. E agora sí, sen máis preámbulos, damos comenzo ao segundo concurso de baile tradicional de Ruada. Moita sorte a todos os grupos participantes e que desfrutedes dunha xornada chea de música, baile e tradición. Comezamos agora coa categoría A, composta por 3 grupos. O primeiro grupo en subir ao escenario é Chisparelas, da Asociación Cultural Folclórica Tarambainas, pertencente á Asociación Cultural Folclórica Tarambainas de Vigo. Esta asociación nace no ano 2005, en Vigo, co obxectivo de recoller, conservar e divulgar as músicas, bailes e cantares dos nosos maiores. Dende os seus inicios, centraron unha parte fundamental do seu traballo nos máis pequenos, tratando de transmitir identidade e axudándolles a coñecer de onde veñen para entender mellor quen son, sementando así un futuro sen esquecer as nosas raíces. Interpretarán Festa na Fonsagrada, recollida na Fonsagrada. Un forte aplauso. Seguimos co segundo grupo da categoría A, as Maroliñas de Mera,
pertencente á Asociación Cultural Amarola de Mera. A Asociación Cultural Amarola, fundada a comezos dos anos 80, é dunha vila mañiñeira que tamén ten unha forte relación coa tradición oral e música galega. A súa actividade basease na transmisión interxeracional da cultura, combinando aprendizaxe, convivencia e orgullo pola identidade propia. Ao longo da súa traxectoria, convertéronse nun punto de encontro cultural moi importante na súa contorna, mantendo vivo o espírito comunitario a través do baile e da música tradicional. Interpretarán Muñeira e Maneo de Sofán, recollida en Sofán, Carballo. Un aplauso. Ay, la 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 la, la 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 la.
O terceiro e último grupo da categoría A é Besvellos, pertencente á Asociación Cultural Xacarandaina da Coruña. A Asociación Cultural Xacarandaina é unha entidade referente no folclore galego con máis de 4 décadas de historia. Besvellos representa a base formativa da agrupación, onde os máis pequenos comenzan a súa aprendizaxe no baile tradicional a través dunha metodoloxía baseada na práctica, o respeto pola tradición e o traballo en grupo. Os seus integrantes dan os primeiros pasos dentro do mundo do folclore galego. Interpretarán Xota e Muñeira de Fonsagrada, recollida na Fonsagrada, Lugo. Con Besvellos rematamos as actuacións dos tres grupos da categoría A. A continuación, damos comenzo á categoría B, composta por 6 grupos, con idades comprendidas entre os 10 e os 13 anos. O primeiro grupo é Titiriteiras da Asociación Cultural Folclórica Tarambainas, pertencente á Asociación Cultural Folclórica Tarambainas, de Vigo.
Este grupo continúa o labor iniciado polos máis veteranos da entidade. Un traballo centrado nas novas xeracións dende as orixes. O seu obxectivo é transmitir identidade, axudarlles a protexer o seu futuro mantendo vivo o seu legado. Interpretarán Pola vila en Noceda, recollida en Noceda, Os Nogais. Un aplauso. O segundo grupo da categoría B é Meiroqueiras, pertencente á Asociación Folclórica Santaguiños de Boimorto, a Coruña. Esta asociación fundouse no ano 1987 e naceu co obxectivo de recuperar, conservar e difundir a música e o baile tradicional galego, mantendo vivo o patrimonio cultural da súa comarca. Ao longo da súa traxectoria, realizaron unha importante labor formativa, impartindo clases de baile tradicional, canto e gaita e percusión para as persoas de todas as idades, contribuindo así a que as novas xeracións coñezan e practiquen estas tradicións. Interpretarán Xota e Muñeira da Arzúa, recollida en Arzúa, a Coruña. Un forte aplauso.
O terceiro grupo da categoría B é o grupo C, pertencente á Asociación Folclórica Cantigas e Agarimos de Santiago de Compostela, na Coruña. Este grupo representa unha etapa intermedia dentro da estrutura formativa de Cantigas e Agarimos. Nel traballase a profundización técnica no baile tradicional, así como a interpretación escénica e o coñecemento do contexto histórico de cada peza. O seu obxectivo é reforzar a identidade cultural a través dunha aprendizaxe máis avanzada. Interpretarán Jota e Muñeira de Gargamala, recollida en Gargamala, Mondariz. Un aplauso. De cantar y bailar, ven,
Vamos agora co cuarto grupo da categoría B. Bailaretes, pertencente á Asociación Cultural Xacarandaina da Coruña. Bailaretes é un dos grupos de formación de Xacarandaina, centrado en idades temperás. A súa proposta combina disciplina e diversión, facendo que os máis novos se acheguen ao folclore galego dun xeito natural e progresivo. Son unha parte fundamental da canteira da agrupación. Interpretarán Valse e Muñeira de Barro de Alén, recollida en Barro de Alén, Cercedo.
O quinto grupo en subir ao escenario é Grupo Arume, pertencente á Sociedade Recreativa San Xoán de Calo, Teo, a Coruña. Iniciou a súa andaina no 1984 cun grupo de baile e un pequeno conxunto de acompañamento de gaitas e percusión. Esta primeira experiencia foi o xerme das diversas formacións que hoxe en día están en activo. A súa escola destaca pola diversidade de idades e pola continuidade xeracional, permitindo que persoas de diferentes xeracións compartan escenario e aprendizaxe. É un proxecto moi consolidado na zona. Interpretarán Jota da Ermida, recollida en Pazo de Borbén, Pontevedra. ¡Arriba esos bailadores guapos! ¡Peña! ¡Bolsas! Pasamos agora ao sexto e último grupo da categoría B, que é o grupo D, pertencente á agrupación folclórica Cantigas e Garimos de Santiago de Compostela, a Coruña. O grupo de baile de Cantigas e Garimos naceu nos anos 70 dentro da coral, onde os propios cantores comenzaron a bailar. Considerouse como sección propia nos anos 80, converténdose nun referente no folclore galego. A agrupación aposta pola formación da mocidade a través da súa escola de baile tradicional. O seu labor na difusión do baile galego mantense vivo con espectáculos e iniciativas como o Día da Muñeira. Interpretarán Muiñeira e Pateado de Hermedelo, recollida en Hermedelo, Rois.
Rematamos as actuacións dos 6 grupos da categoría B. E agora faremos un pequeno descanso de 10 minutos e volvemos ás 4 e seguimos ca seguinte categoría. Bueno, pois agora daremos comezo á categoría C, que está formada por 5 grupos de idades comprendidas entre os 13 e os 17 anos. O primeiro grupo da categoría C é a escola do Grupo Alxibeira, pertencente ao Padroado da Cultura do Concello de Narón, a Coruña. Esta escola naceu como proxecto de formación para garantir a continuidade do Grupo Alxibeira. O seu traballo basease na investigación das fontes tradicionais e na recuperación do baile e da música con criterios de autenticidade, converténdose nun referente na súa comarca. Interpretarán Maneo e Muñeira de Imende, recollida en Imende, Noicela, Carballo. Ay, a la 1 de la noche, ay, a las 2 de la mañana, ay, me quisieron dar la muerte, ay, debajo de tu ventana, ay, alero,
pertencente á Asociación Cultural Folclórica O Fiadeiro de Vigo, Pontevedra. O Fiadeiro, fundado en 1998, é unha entidade centrada na investigación etnográfica e na recuperación do folclore galego. Os seus traballos caracterízanse pola recollida directa de campo e pola posta en escena de pezas tradicionais o máis fiéis posibles ás fontes orixinais. Interpretarán Xota e Muñeira de Gargamala, recollida en Gargamala, Mondariz. Un aplauso. Veio a terra,
O terceiro grupo en subir o escenario é Garatuxeiros, pertencente á Asociación Cultural Xacarandaina de Coruña. Dentro da estrutura de Xacarandaina representa un chanzo fundamental na formación da mocidade, combinando a aprendizaxe técnica coa posta en valor da nosa identidade cultural. Destacan pola súa enerxía, disciplina e compromiso coa tradición, participando habitualmente en festivais e encontros tanto dentro de Galicia como fora dela. Un aplauso. Interpretarán Maneo e Punteada de Barizo, recollida en Malpica de Bergantiños, a Coruña. ¡Ay, guapos arriba! ¡Ay, Armiño, Pablo, ¡ay, doña Caira! aquí se pele, aquí me mandaron miles. Aquí está mi corazón, y si lo quieres recibir.
Seguimos co cuarto grupo da categoría C, Xandovelas do Alén, pertencente á Asociación Cultural Amarola de Mera. Fundada en 1981, céntrase en mantener vivas as expresións culturais da contorna, transmitindo emoción, identidade e comunidade a través do baile. Interpretarán Jota e Muñeira de Baralla, recollida en Baralla, Lugo. O quinto e último grupo da categoría C é o grupo B, pertencente á agrupación folclórica Cantigas e Agarimos de Santiago de Compostela, A Coruña. Grupo de formación avanzada dentro de Cantigas e Agarimos.
A súa actividade centrase na posta en valor do repertorio coreográfico tradicional galego, coidando especialmente a autenticidade dos pasos, a vestimenta e a escenografía. Interpretarán Maneo e Muñeira de Imende, recollida en Noicela, Carballo. Ai moito me doi a cabeza, ai moito me doi que me morro, ai moito me doi a cabeza, ai miña Virgen do socorro, ai a la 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 la
co grupo B de Cantigas e Agarimo rematamos as actuacións dos 5 grupos da categoría C e damos comezo á categoría D, composta por 6 grupos integrados por participantes de 17 anos en adiante. O primeiro grupo en subir o escenario é o grupo de baile Adail, pertencente á Sociedade Recreativa San Xoán de Calo, Teo, A Coruña. Iniciou a súa andaina cun grupo de baile e un pequeno conxunto de acompañamento de gaitas e percusión. Esta primeira experiencia foi o xerme das diversas formacións que hoxe en día están en activo. O seu proxecto destaca pola participación de alumnado de distintas idades e pola continuidade dun traballo iniciado nos anos 80, sendo así unha das entidades máis activas da comarca. Interpretarán Muñeira de Fornelos, recollida en Fornelos, Teo, A Coruña. Ay,
Pasamos ahora ao segundo grupo da categoría D, que é Arroases, pertencente á Asociación Cultural Folclórica O Fiadeiro de Vigo, Pontevedra. O Fiadeiro, fundado en 1998, é un grupo que centra o seu labor na formación de música e baile tradicional galego. A súa actividade combina estudio etnográfico e posta en escena, mantendo un alto nivel a fidelidade das fontes tradicionais. Interpretarán Muiñeira e Maneo de Tordoia, recollida en Cabaleiros e en Xeriz, Tordoia. Ay, como querer los amores, pequeño eres feito que sea trabajador. La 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 la. Bueno, ay, estas niñas más de tratar y las de saber doblar, saben tocar los panderos, saben trabajar. La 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 la. Ay, morenito, me encanta eso. Vente, vente, la ventana, con tu amor estoy vente. La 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 la. Y de bailar motos solos, se romperá los zapatos, señor, de vuelta con todo. La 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 la. Ayúdame aquí a mí, que no me puedo ayudar en una mata que comí. La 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 la. Ay, papi. Por non cantar dai un dente, por non bailar dai un pelle, por non tocar o pandeiro, doi unha manga bufelle, doi unha manga bufelle. Ay la la la, ay la la la. E vai pula volta e vai de alrededor, e vai pula volta un bo bailador, un bo bailador, un bo bailador. E vai pula volta e vai de alrededor. Ven que vai. Ay, bailador de cuatro. Esa de moitas ventanas non pode cargar o vento. As mozas de cabaleiros varean o pensamento, varean o pensamento. Ay la la la, ay la la la. Venga que va. Ay, una vez guapo. Sardiños no mare, estoy tan arriba. Vai pase la burla de gente pariu, de gente pariu, de gente pariu. Sardiños no mare, estoy tan arriba. Venga que vai. Venga que acabo. Teño unha erva na horta Que le llaman curriola, para ti falar conmigo. Faltaste palo de escoba, faltaste palo de escoba. Ay la la la, ay la la la. Na palma da man, evira, non seas larchan, non seas larchan, non seas larchan. Evira, na palma da man,
Seguimos co terceiro grupo da categoría D, Pillavans, pertencente á Asociación Cultural Xacarandaina de Coruña. Grupo Xuventil de Xacarandaina, que destaca polo seu traballo na difusión do baile tradicional galego. Representa unha xeración nova, cun forte vínculo coa cultura galega e coa súa gran proxección. Interpretarán Maneo e Muñeira de Verdillo, recollida en Verdillo, Carballo. Morenilla por morena, teño chollo botado, has de ser miña muller, o non hei de ser casado, has de ser miña muller, o non hei de ser casado. Ay la lelo, ay la lelo. Ay la lelo, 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 ay la lalo, ay la lelo, ay la lelo, ay la lelo, ay la lalo. Para cantar viño para bailar meu irmán, para tocar o pandeiro, viva que no ten a man, para tocar o pandeiro, viva que no ten a man. Ay la lelo, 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 ay la lalo, ay la lelo, ay la lelo, ay la lelo, ay la lalo. La morena que vendrá. Voy a dar la despedida, despedida voy a dar, no me por cosa ninguna, es por descansar la mano, no me por cosa ninguna, es por descansar la mano. Ay la lelo, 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 ay la lalo, ay la lelo, ay la lelo, ay la lelo, ay la lalo. Esta noite me colleron unha fiada del ángel, esta noite me colleron, outra non me collerán. Ay la la, ay la la, ay la la, ay la la la. Ay la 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 la, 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 ay la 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 la. Arriba, Juanpa, con arriba, la marina. Déjame subir o alto, que lo alto de choven, me toca el baño de arriba, me la brea también. Ay la la, ay la la, ay la la la, ay la la la. Anda nena anda, non seas así, que te ha dado el mundo, non te la vestíe, non te la vestíe, non te la vestíe. Anda nena anda, non seas así. No muiño do meu pai, tamén moi unha señora, botallón en queridinha, botallón en que non roia. Ay la la, ay la la, ay la la la, ay la la la. La jota. Olero le lole, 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 olero le lole.
Vamos agora co cuarto grupo da categoría D, que é os batáns, pertencente á Asociación Cultural Os Xeitosos de Trazo, Trazos, A Coruña. A Asociación Cultural Os Xeitosos de Trazo nace por iniciativa municipal en 1979, iniciando o seu percorrido como grupo de gaitas formado por unha dúcia de persoas. Pouco despois, incorporándose bailadores e bailadoras, configurando así unha agrupación máis completa. Destacan pola súa estructura interxeracional e polo seu compromiso coa preservación do folclore galego na súa comarca. Interpretarán Jota e Moliñeira de Vilaquinte, recollida en Cervantes, Lugo.
O quinto grupo da categoría D é Garagao, pertencente á Asociación Cultural Xacarandaina de Coruña. Grupo da Asociación Xacarandaina, referente no traballo de recuperación e difusión da cultura tradicional galega. A súa actividade combina formación, investigación e participación en eventos culturais de gran relevancia. Interpretarán Pola Vila dos Ancares, recollida na Bisbarra dos Ancares, Lugo. Me toca la jota. Yo la jota
continuamos co sexto grupo da categoría D. O Muiño da Retorta, pertencente ao Centro Cultural A Pontevella de Teo, A Coruña. Asociación fundada en 1986 na parroquia de San Cristóbal de Reis, Teo. Ten como obxectivo a promoción e difusión do folclore galego a través do baile e da música tradicional. A súa escola destaca pola formación musical e de baile, contribuindo á transmisión xeracional da tradición galega. Interpretarán Jota e Muñeira de Lourido, recollida en Covelo, Pontevedra. Venga que vai.
Damos por rematada as actuacións dos 20 grupos participantes no segundo concurso de baile tradicional de Ruada. A continuación, o xurado procederá á deliberación, conforme o establecido nas bases do concurso. Confirmamos que se entregarán todos os premios nas distintas categorías, xa que se superou o mínimo de 5 participantes por categoría, excepto na categoría A, que se otorgará un único premio económico. Ademais, concederánse os premios ao mellor vestiario e mellor acompañamento musical. En breves, daremos a coñecer os nomes dos gañadores e procederemos á entrega de premios. Lembramos que os premios económicos serán aboados por transferencia bancaria nos próximos días. Moitas gracias pola vosa participación e parabéns a todos os grupos participantes. Faremos agora un breve descanso de 20 minutos e a volta dará comezo a entrega de premios. Pedimos tamén a quen se vaya preparando unha parella de cada grupo participante en todas as categorías para a recollida dos galardóns. Moitas grazas. E agora sí, imos dar comenzo á tan agargada entrega de premios deste segundo concurso de baile tradicional de Ruada. Chamamos a unha parella de cada grupo participante nas distintas categorías e pedimos un forte aplauso para os membros do xurado que realizaron un traballo arduo e rigoroso, especialmente tendo en conta o altísimo nivel amosado polos grupos participantes. Pregamos que suban ao escenario don Alejandro Martínez Míguez, don Luis Prego Fernández e don Javier San Martín López. Chamamos tamén a dona Fátima María Malingue Grande, presidenta da Coral de Ruada, que terá a honra de facer entrega dos galardóns aos grupos premiados. Contamos tamén coa presenza de don Rafael Martínez Cachafeiro e Susana Gómez Valencia, que son representantes do Concello. E por último, chamamos a secretaria da Coral de Ruada, dona María Elena González, que procederá á lectura das actas que acreditan a validez dos premios. Prezados compoñentes das distintas asociacións folclóricas, recreativas, agrupacións xuvenís, culturais, de veciños e centros parroquiais. En Ourense, a sábado 23 de maio de 2026, reuniuse o xurado nomeado pola Coral de Ruada composto por persoas alleas á entidade organizadora para deliberar sobre as participacións presentadas na segunda edición do concurso de baile tradicional de Ruada. Reúnese o órgano de evaluación para emitir a súa resolución composto polos seguintes membros. Presidencia, dona Fátima María Malingre Grande, presidenta da Coral de Ruada con funcións representativas sin vez nin voto. Secretaria, María Elena González Iglesias, secretaria xeral da Coral de Ruada, encargada de redactar as actas sen voz nin voto. E xurado, don Alejandro Martínez Míguez, don Luis Prego Fernández e don Xavier San Martín López. Tras valorar con rigor e respeto que se require este tipo de encontros e atendéndose ás bases do concurso, o xurado acordou por unanimidade a concesión dos seguintes premios. Premio ao mellor acompañamento, galardón dotado cun trofeo e diploma acreditativo, entrega o premio dona Fátima María Malingre Grande, agrupación que, según o xurado, destacou pola interpretación musical e en directo salientando tanto pola súa calidade como por adecuación ao baile tradicional, as Roaces da Asociación Cultural Folclórica Fiadeiro, categoría D.
Premio ao mellor vestiario, galardón dotado cun trofeo e diploma acreditativo, entrega o premio Dona Fátima, a agrupación que, según o xurado, destacou pola representación fiel, a coherencia histórica e o cuidado estético na indumentaria tradicional galega, titiriteiras da Asociación Cultural Folclórica Tarambainas. Imos logo cos premios das distintas categorías. Comenzamos pola categoría A. Empezamos polo terceiro premio, galardón dotado cun trofeo e diploma acreditativo. Entrega o premio Alejandro Martínez Míguez, membro do xurado, e o terceiro premio é para as Maroliñas de Mera. Segundo premio, galardón dotado de trofeo e diploma acreditativo. Entrega o premio Rafa Martínez Cachafeiro, Susana Gómez, representantes do Concello de Ourense. E o segundo premio é Chisparelas da Asociación Cultural Folclórica Tarambainas. Primeiro premio da categoría A, galardón dotado de trofeo, diploma acreditativo e unha achega económica de 250 euros patrocinado por la Coral de Ruada. Entrega o premio Dona Fátima María Malingre Grande. E para Besbello, Asociación Cultural Xacarandaina. Categoría B. Empezamos polo terceiro premio, galardón dotado dun trofeo e diploma acreditativo. Entrega o premio don Javier San Martín López. E o terceiro premio é para o grupo de Cantigas e Agarimos. Segundo premio, galardón dotado de trofeo, diploma acreditativo e unha achega económica de 150 euros, patrocinado pola Coral de Ruada. Entrega o premio Rafa Cachafeiro e Susana Gómez. E o segundo premio é para o grupo C de Cantigas e Agarimos. Primeiro premio da categoría B, galardón dotado de trofeo, diploma acreditativo e unha achega económica de 250 euros, patrocinado pola Coral de Ruada. Entrega o premio Dona Fátima e concédese a titiriteiras da Asociación Cultural Folclórica Tarambainas. Cambiamos de categoría. Categoría C.
Terceiro premio, galardón dotado dun trofeo, diploma acreditativo e achega económica de 100 euros. Entrega o premio Luis Prego Fernández. E o terceiro premio é para o Grupo B da Asociación Folclórica Cantigas e Agarimos. Segundo premio, galardón dotado de trofeo, diploma acreditativo e unha achega económica de 200 euros, patrocinado pola Coral. Entrega o premio Rafa Gómez, teniente alcalde do Concello de Ourense. E o segundo premio é para Garatuxeiros da Asociación Cultural Xacarandaina. Primeiro premio da categoría C, galardón dotado de trofeo, diploma acreditativo e unha achega económica de 400 euros. Entrega o premio Dona Fátima e se concede a Garatuxeira da Asociación Folclórica O Fiadeiro. Categoría D, terceiro premio, galardón dotado dun trofeo, diploma acreditativo e unha achega económica de 100 euros, patrocinado pola Coral de Ruada. Entrega o premio Don Alejandro Martínez. E o terceiro premio é para Adail Sociedade Recreativa San Juan de Calo. Segundo premio, galardón dotado de trofeo, diploma acreditativo e unha achega económica de 200 euros. Entrega o premio Rafa. E o segundo premio é para o grupo O Muiño da Retorta, a Pontevella de Teo. E o primeiro premio da categoría D, galardón dotado de trofeo, diploma acreditativo e unha achega económica de 400 euros. A entrega faino Fátima, Dona Fátima. E concédese o primeiro premio o Caragaos da Asociación Cultural Xacarandaina. En Ourense, 23 de maio de 2026, asigna María Elena González Iglesia co visto bo de Dona Fátima María Malingre. Gracias. Chamamos os xuíces, por favor. Aproveitamos a ocasión para agradecer aos nosos patrocinadores: o Concello de Ourense, Deputación de Ourense, Auditorio Municipal de Ourense, Gadis e Fiandeira. Un fortísimo aplauso para todos os grupos premiados e participantes desta segunda edición do concurso de baile de Coral. Dende a Coral de Ruada, queremos agradecer a vosa presencia, implicación e esforzo de cada grupo por manter viva a nosa cultura popular.
Despedimos esta segunda edición co desexo de que todos disfrutarades do certame tanto como nos organizando. Grazas Ata e ano ata que ano que ven. ven.